O Concello de Cambados reclamoulle a UT Estevez Container e Soil Recovery SL o pago da concesión da plataforma logística inversa no polígono de Sete Pías. Tras o fallo a favor do Tribunal Superior de Xustiza, agora o Goberno local levará a pleno unha proposta para delegar a xestión desta reclamación a través da Deputación de Pontevedra. Nos reclamamos no Tribunal, no TSJ, no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, recoñeceunos que tiñan que pagar esta cantidade e agora, unha vez que temos recoñecida que nos ten que abonar esta cantidade que nos deben o Concello de Cambados, pois imos reclamar a través da Diputación, porque é unha empresa de fora, é unha cantidade moi grande, é complexo poder reclamar esa cantidade, e o que nós o que queremos é canto antes pois cobrar esa cantidade que se ingrese no Concello de Cambados. O custo da débeda ascende aos 300.000 euros pola concesión da nave dende os anos 2011 a 2015. A empresa entrou en 2011, estuvo dende 2011 ata o primeiro trimestre de 2015. O canon polo servicio que se lle cobra son 104.000 euros ao ano, máis ou menos son 3 anos que se lle cobra pola prestación pola utilización do servicio no polígono industrial. A nave tivo un custo de 4 millóns de euros. 8 anos despois da súa construción, o Concello de Cambados nin utilizou a nave nin recuperou, segundo o concelleiro, nin un só euro. O grave nesto é que foron 4 millóns de euros que se investiron no polígono industrial e que dende o 2011, estamos no 2019, o Concello de Cambados ainda nin a pudo utilizar, nin pudo recaudar nada sobre ela. Veremos se vamos a ser capaces de recaudar algo desa nave, polo tanto entendemos que non foi unha boa xestión, porque se ti invirtes 4 millóns de euros nunha nave, tes que poder utilizarla dentro do minuto 1, e tes que poder xestionarla dentro do minuto 1, e tes que poder dispoñer dela ou acadar os ingresos que se estimen polo canon. E aquí ao día de hoxe estamos no 2019, ainda non se ingresou nada, ainda non podemos utilizala, e creo que non foi unha boa xestión por parte dos anteriores gobernos. O Goberno depende agora do voto favorable da oposición. Dende a Concellería de Economía entenden que esta proposta é a mellor opción para recuperar a débeda, xa que sería moi complicado facelo a través do Concello.